Gracias especialmente aos representantes dos partidos políticos, de la Diputación de Pontevedra, de la Alcaldía de Pasaia, e, bueno, a todos os organismos que estéis aquí presentes. Teño na mesa xunta a Joaquín Cadilla, presidente do PAU, Ángel Luis Gázas, presidente de Abacus, Isabel Hernández, secretaria general de PRO, e a José Manuel Domínguez Freitas, alcalde de Carballo. Les voy a pedir a todos que brevemente nos expliquen un poquito de por qué consta la iniciativa que presentamos hoy aquí. Hola, boas tardes a todos. En principio, eu vou ser breves porque o que importa é probar a espada, agradecer a Abaco en primer lugar a disponibilidade desde o primeiro momento, aos representantes todos de Abaco, a todos os hostaleiros, a disponibilidade e a creatividade que xa miramos no produto. Agradecer a toda a corporación do Concello da Guarda igual a vinculación que ten con isto e que apoia estas iniciativas das asociacións do pueblo e da comarca, que creo que nos tempos que corren necesitaremos de pequenas iniciativas como esta pa seguir medrando. Agradecer á Diputación de Pontevedra que tamén a súa presencia e que sigan apostando por isto nun momento que é unha institución que parece que non é moi utilizable, pero nós pensamos que sí, e que está cerca de nós. E aos asociados todos por creer nun produto como este, e que estas pequenas iniciativas, pois, que sirvan para potenciar a nosa comarca, os nosos produtos, e que un día, pois, podamos presentar máis produtos da nosa, feitos por nós a toda a xente que vén de fora a visitar. E a partir de aí, pois nada, simplemente dicir que isto é fruto dunha tradición que todos conocemos aquí, que tiñamos nas casas, de facer conservas, e que é compatible, que o que queremos nós avanzar nisto é compatible as tradicións con o ciclo que estamos vivindo, e gracias aquí ao Front, que non solamente nos axuda desde o punto de vista financiero, sino que máis valoramos do Front neste momento é esta iniciativa, estas clases casi que nos dan en cada reunión, que temos que facer cousas, que podemos facer cousas, e que son profesionales disto, que nos animan a seguir para adiante, pois axúdanos a profundizar, non? Entón, esperemos que isto sea o que é un acto importante para nós, dentro da nosa humildade, dun pueblo pequeno, nesta esquina aquí de Galicia, que é un acto importante para nós, moi pequeno, pero que este acto importante no futuro sea simplemente un paso máis un camiño que queremos recorrer, que chegar a producir no noso pueblo, pois este produto e outros, non? Entón, pois sobre o dito, sobre esta intervención, podemos tenderme a agradecer a todo o mundo a presencia, aos hostaleiros, a todas as autoridades, en especial ao Front por apoiarnos e por casi obligarnos a veña, que hai que ir para diante, que as empresas pequenas podemos facer cousas e da man. Tiña un amigo andaluz que há moitos anos me dixo no mar que nós non somos armadores, que somos mariñeiros propietarios de barcos, que é diferente. Entón, ou nos xuntamos ou non somos capaces de facer cousas, non? Entón, pois, simplemente volver a darlle as gracias a todos e doy a palabra a Juan e ao alcalde pa facer isto. Vou ser tamén moi breve como fixemos aquí. Primeiro, dar as gracias a todos os que estamos aquí presentes, en especial ao agradecemento ao Pago, a cada un dos homes e mulleres que formades isto, non só Juan nin Joaquín, o seu presidente, ustedes son a cara do Pago, pero, o equipo conxunto sodes todos. Entón, agradecervos que contades con a nosa organización, con Abaco, porque pa nós é un luxo presentar este produto, é un luxo moito máis grande estar detrás de esta mesa co peso institucional que aquí neste momento está, no? Entón, agradecerlle en primeiro lugar ao Pago esta iniciativa. De seguido, tamén hai que felicitalos. Se alguén nesta vila pode presumir de ser xente emprendedora, son os mariñeiros da Guarda. A mí me gusta presumir de que son fillo de mariñeiro, e creo que aí a xente emprendedora non hai outra como neste pueblo. Hai bastante no deporte, pero profesionalmente temos os mariñeiros como exemplo. É un exemplo disto. O pago gourmet, unha conserva que moitos xa probamos, temos as primeiras probas, o primeiro contacto, pero que día a día que estamos traballando con ela nos vai sorprendendo, creo que nos vai a sorprender a todos, tanto os hosteleiros como o cliente final vai ter unha grata sorpresa. Cando se puxeron en contacto con nós para levar estes 15 días de exaltación de pago gourmet, non tuvimos dúbida, dixemos sí, chamamos a toda a hostelería e a hostelería da Guardia está refrendada. Dicir que nestes 15 días se van a poñer a disposición de na maioría dos locais da Guardia este produto para que a xente, o cliente final o probe, para que o hosteleiro se familiarice con el. É moi versátil, dá moito xogo, dende un pincho máis sencillo o levar á boca te sorprende, ata pinchos moito máis elaborados. Incluso me atrevería a decir, apostaría que os creadores deste produto estaban pensando na Guarda cando en a súa gastronomía, cando o levaron adiante, porque dá moito xogo misturalo con outros produtos autóctonos da zona, algún xa fixemos probas, e incluso unha marinaxe perfecta cos blancos e tintos de Rías Baixas. O sea, hai que felicitar aos criadores disto porque este produto vai ser bestial. Por último, decir que tuvemos a honra e a sorte de gañar fai escasas datas o premio de Enoturismo. Dicir que con este produto e a pouco que poñamos da nosa man, os que estamos aquí detrás da mesa e os que estades aí do outro lado, engadindo tamén a prensa, podemos conseguir grandes méritos con este produto, grandes premios, non só a nivel gastronómico, sino a nivel empresarial e a nivel económico. Creo que está máis ou menos resumido o que penso desde o que é o produto e a onde podemos chegar. Novamente, gracias a Paco por acordarse de ela. Son os primeros a explorar cualquier océano, pero sin embargo, cuando se trata de dar algún pasito no tema de la comercialización ou en otro sentido, pues es algo que les da miedo y llevan muchos años que no consiguen dar un paso más adelante. Y es gracias al apoyo incondicional de instituciones como el FROM, que está apoyándonos no solo cofinanciando estas pequeñas iniciativas, sino casi, como decía Joaquín, obligándonos o motivándonos a que hagamos más, porque el futuro se trata de tener variedad y de abrir camino en otro sentido, porque si no, no podríamos seguir adelante. Y por eso me gustaría, porque además sé que partió sus vacaciones, o digamos que empezó a trabajar un poquito antes para poder estar hoy aquí en Guardia con nosotros, y me gustaría que nos dijese un poquito a todos unas palabras. Bueno, pues nada, muchas gracias yo también en primer lugar a Orpago, que me ha dado la oportunidad de estar esta tarde aquí con todos ustedes. Y bueno, se ha hablado del apoyo del FROM, de que impulsamos un poco a desarrollar nuevos caminos, pero yo creo que fundamentalmente, de verdad, el esfuerzo es de organizaciones como la vuestra, que está intentando, yo sé que además a base de muchos esfuerzos, de mucho hablar con las personas, con todos, primero con los que están más allegados y después con comerciantes, con distribuidores, etcétera, para poder presentar un producto de estos. El FROM tiene una línea de ayudas todos los años para precisamente apoyar iniciativas del sector pesquero en este sentido. Ya sea con nuevos productos, como es el caso de que estamos hoy aquí, o de promocionar el consumo de productos de la pesca. Yo siempre digo que el motor del sector pesquero es el consumo de productos de la pesca, es decir, mientras se consuma en este país de los niveles que tenemos de productos pesqueros, bueno, pues la actividad pesquera irá para adelante. Pero eso no quiere decir que nos durmamos en los laureles, porque efectivamente no solo nosotros sabemos que se consume mucho productos de la pesca en este país, sino también se sabe a nivel internacional y de hecho España es un mercado muy importante para productos que vienen de fuera también. Es decir, que la competencia también en ese sentido es importante, con lo cual los productos que nosotros como productores españoles pongamos en el mercado, lo que tienen es que competir con todos estos que vienen de fuera. Y la manera de competir con los productos de la pesca y en todo todo en productos de la alimentación, pues es diferenciándose el de al lado. Y la diferenciación puede ser por precio o puede ser por calidad. Entonces hay que buscar siempre un valor añadido a los productos de la pesca, hay que buscar la diferenciación para que nos consuman. El pescado, afortunadamente, tiene una muy buena, digamos, fama a nivel de alimentación. Es un producto que 8 de cada 10 españoles lo consumen precisamente porque creen que es sano. Y aquí, en este sentido, quiero decir que el tema de la seguridad alimentaria es fundamental también y cada vez va a tener más importancia, tanto el tema de seguridad alimentaria como los temas medioambientales. Con lo cual, yo creo que debemos de seguir para adelante y seguir para adelante, por eso, intentando darle un valor añadido a los productos que hagamos. El pez espada es un producto de gran calidad, eso desde luego, es un producto que además tiene un consumo importante dentro de una población en la que nosotros estamos haciendo mucho hincapié, que es la de los niños, la población infantil, donde hacemos campañas infantiles, pero también tiene una serie de riesgos que hay que estudiar y que hay que, digamos, que armarnos para defendernos de ellos. En este sentido, el FROM, como ustedes saben, está creado desde el año 1980, llevamos ya más de 30 años en todo esto. Se creó además, y quiero que sean conscientes, yo siempre lo digo, que es uno de los pocos organismos de la administración española para promocionar, cuyo objetivo es promocionar un producto concreto, no todos los demás productos de la administración tienen un organismo como el FROM, ¿no? Entonces aprovechémoslo. Estamos para promocionar el consumo de la pesca y estamos para ayudar a las asociaciones y a las organizaciones del sector. En ese sentido, pues, llevamos, como decía antes, 31 años haciendo actividades de promoción, digamos que integrando el tema de la gastronomía, de la nutrición, de la salud con los productos de la pesca. Tenemos una marca que está reconocida, tanto nacional como internacionalmente, y lo que hace el FROM es proporcionarles ese paraguas donde queremos que estén todas las empresas pesqueras, que se aprovechen del paraguas del FROM, de todo lo que estamos haciendo nosotros, pero después, claro, evidentemente diferenciando su producto del todo. Entonces, bueno, yo lo único decir que nos alegramos mucho de esta iniciativa, que hemos consumido el producto y personalmente y nos parece estupendo. Ahora falta un tema importante, que es la distribución, la incorporación del producto a todos los niveles comerciales, que también es un trabajo arduo y que también hay que seguir, pues, en ese sentido, echándoles esfuerzos. Y nada más agradecerles eso, la posibilidad que me dan de que esté hoy aquí con todos ustedes. Muchas gracias. Boas tardes. Como acto é importante, pero un tanto informal, evito o derrigor de mencionar a todas e cada unha das persoas que estamos na mesa e a moitas persoas que están entre o público. Dádevos todos por saludados e o agradecemento a todos. Cunha excepción a Isabel, porque veo dende Madrid e ao FROM, o organismo que representa, polo apoio que supón para nós, para a Guarda, que o FROM este detrás desta cuestión. No acto de hoxe, eu creo que converxen os dous sectores, iba a decir máis puxantes, seguramente sí, pero bueno, vamos a decir outros máis puxantes que hai na economía guardesa, a pesca e o sector gastronómico en general. E como uns e outros, de uns e outros temos sobradas garantías de que o fan ben, pois o resultado ten que ser bo. Se temos un bo produto pescado nas mellores condicións, conservado nas mellores condicións, e despois, ademais, cae nas mellores mans posibles, seguro que ao final o produto que podamos degustar, e eu tive oportunidade, seguramente pois, moi sin elaboración singular, de probalo coincidindo coas festas das tradicións mariñeiras, que é riquísimo, creo que vai a ser espectacular o resultado. E o que máis me gusta de toda esta historia é que isto vai a ser un bo principio para un mellor final. É dicir, o acto que estamos celebrando xa aquí seguramente celebraremos un acto moito máis importante que este ben importante, cando sexamos capaces entre todos, todos que estamos aquí, todos que estáis aí, de conseguir que este produto se elabore aquí na Guarda. É dicir, que teñamos esa pequena conserveira que ademais de facer un riquísimo produto, crea riqueza directamente aquí na Guarda e crea postos de traballo aquí na Guarda. Eu creo que é o destino final desta empresa que hoxe. A miña presencia aquí, a presencia de representantes do Concello da Guarda de todos os partidos políticos, de outras institucións do Concello do Rosal, de Diputación, e seguramente outra xente que quixera estar aquí ou se non pode estar aquí, significa o apoio tamén das distintas administracións a estas iniciativas. E digo sempre, desde fai un par de anos que vivimos neste mundo de crise, cada vez que hai unha iniciativa, cada vez que hai unha iniciativa bonita, singular, que pode tirar para adiante, eu creo que as administracións públicas temos que estar aí. Así como ás veces decimos cuando creamos condicións, xa alguén mencionaba antes o Premio Edén, ahora precisamos da iniciativa privada para que este aquí, pois ás veces tamén é ao revés. A iniciativa privada tamén precisa da administración para que este aquí. Eu creo que desa conxunción de iniciativa pública e de iniciativa privada é de onde saen as cousas. Bueno, isto vai ser o principio de algo moito máis bonito, animarvos a que continuedes, que continuemos así, que contedes co apoio do Concello da Guarda en todo o que poidamos nos momentos que corren, e adiante, porque saise con iniciativas e saise con ideas bonitas como esa. Gracias. Un detalle que distingue ás persoas, ás institucións que faen cousas boas polo sector da pesca, en concreto polo sector do espada, é que sabemos da súa implicación e do seu traballo. Temos un pin de ouro que vamos regalando a unhas persoas, e no outro día en xunta directiva pareceunos Isabel Hernández merecedora dese pin, ela e todo o equipo, e xente que traballa, pero personificado nela neste caso, que para nós é un orgullo que unha persona como Isabel leve este pin de ouro por donde vaya, que é un detalle moi humilde dunha asociación humilde, dun pueblo pequeno, pero que para nós é a distinción máis grande que hai dentro da.